Gavial from the Jungle of India O gavial trátase dun dos cocodrilos máis grandes do mundo e viven nas selvas de Nepal na India. Poden medir entre 4 e 6 metros e poden pesar ata 900kg. É un reptil carnívoro e ten un fociño fino e alongado e está repleto de dentes afiados como agullas, perfectos para atrapar peixes. Ainda que los gaviales son expertos nadadores, siéntense torpes fuera de agua, porque su cuerpo es demasiado pesado para que a sus pequeñas patas o apoyen. Hoy en día pueden se atopar solamente unos 600 cocodrilos vivos por las siguientes razones. sequías dos ríos onde viven, a sobrepesca que reduce o seu alimento e a contaminación das augas, roubo dos seus ovos e caza para o consumo da súa carne e usos da súa pel na fabricación de diversos objetos como bolsos ou zapatos.